A alcaldesa de Muros reclama que se dote o servizo de pediatría de persoal, carencia que provoca listas de espera na atención. O Sergas apunta que xa está incorporada a pediatra titular. Os problemas na atención primaria son unha constante na comarca e tamén se están a rexistrar en Muros. A alcaldesa da localidade, María Lago, demanda á Consellería de Sanidade que se dote do persoal necesario para atender a cativada do concello. O Concello de Muros conta con 2 prazas que teñen personal asignado. Temos, oficialmente, hai 2 pediatras no Concello de Muros. O problema é que cando esses pediatras están de baixa, esas baixas non se cubren. Agora mesmo, un deles leva de baixa preto dos 2 anos, e durante todo o verán, o segundo pediatra que tiñamos compartido con Carnota estivo tamén de baixa. Durante todo este tempo, tendo en conta que o Concello de Muros, en épocas estivais, aumenta a súa poboación de forma exponencial, durante todo este tempo, ese posto cubreuse, digamos que de forma irregular, podendo contar, pois, o mellor, con un pediatra 2 días a semana, como moito. Situación que afirma non mudou a pesar de que o Sergas anunciou que o pediatra titular incorporouse a semana pasada ao Centro de Saúde de Muros. Agora mesmo, pouco antes desta entrevista, eu mesma fixen a proba de solicitar unha cita en pediatría e ata o día 1 de decembro, non se pode solicitar unha cita para pediatría no Centro de Saúde de Muros. Evidentemente, no de Carnota, pois menos, porque non hai asistencia agora mesmo no de Carnota, e todos os menores de 3 anos de Carnota teñen que vir tamén ao Centro de Saúde de Muros. A realidade é que se chega unha crianza enferma ao Centro de Saúde de Muros, si ten menos de 3 anos acaba sendo derivado a Outes ou a Noia, e si ten máis de 3 anos acabou asumindo algún dos médicos de cabeceira. Profesionais que Lago recorda que tamén están sobresaturados pola falta de cobertura de prazas. Esta situación provoca que nin adultos nin nenos conten cunha atención de calidade. Todo isto no que deriva en que non se poida levar un seguimento da saúde da saúde dos cidadáns en xeral do Concello de Muros, porque si ben o máis escandaloso é a pediatría, como xa dixen, na medicina de familia está a pasar o mesmo. E, evidentemente, cando unha persoa non ten ningún problema, non se nota, pero cando hai un problema de saúde, o máis importante é ter un seguimento. Este seguimento non se está cumplindo cas nosas crianzas. O Concello dirixiuse de forma oficial á Consellería de Sanidade en 3 ocasións. Agora mesmo, o último que fixemos xa foi directamente pedir eu mesma unha cita para falar co conselleiro de Sanidade e trasladarlle a preocupación que existe no noso Concello pola situación do Centro de Saúde, e teño que recoñecer que sí que fun emprazada a unha cita para o vindeiro xoves, día que, por certo, temos o pleno municipal. Nesta reunión, Lago compartirá a realidade do Centro de Saúde e do Servizo de Pediatría co conselleiro da área, Antonio Gómez Camaño, para conseguir solucións fixas e a longo prazo.